Benvidos ao 19º Campeonato Galego de Grupo Son. Imos dar comezo á ceremonia de apertura.
Quería dirigirme primero a estas patinadoras y estos patinadores que están en este momento aquí no pabellón das Travesas para mostraros o noso entusiasmo dende a cidade de Vigo por a vosa calidade de patinadoras artísticas, polo voso talento e pola vosa experiencia. Estamos encantados de que estedes en Vigo, de que formedes parte desta comunidade de atletas, de deportistas que entendedes dentro do arte de patinaxe artístico dos grupos shows, tanto grandes como pequenos, en a vosa inmensa capacidade de producir a excelencia na patinaxe. E se me deixades, os vou a saludar como a mí me gusta. Sodes as mellores e os mellores do mundo! E que os coiten en todas partes de España, de Europa, de aquí en Galicia, e os en Vigo estades patinadoras e patinadores de excelencia total. Sodes os mellores! E por eso nos atopamos tan honrados con a vosa presencia. Nos atopamos honradísimos e vos teño que decir, vos queremos e vos queremos. E me teño que dirixir a todos os clubs, aos que conformades dentro os equipos técnicos, os directivos, os que vos encargades de que este deporte funcione, de que cada club, en cada cidade de Galicia, en cada lugar, teña a súa propia marcha. Sabemos do esforzo, do traballo, pero dende os clubs mostrades unha excelencia similar á que teñen estas patinadoras e patinadores, enseñándoos, animándoos, facendo os entrenos e traballando de forma continuada. E lle quero decir aos xueces, homes e mulleres, canto respetamos vosas decisións e o maravillosamente que facedes o vosso difícil traballo. Parabéns de parte de todos. E finalmente me quero dirixir a carta. Me quero dirixir ao club organizador. Me quero dirixir a súa presidenta, a súa directora, que durante tantos anos foi quen demostrar unha extraordinaria afección e querencia a este deporte. Todos os clubs son excepcionales, pero vos hoxe estades en esta organización e vos queremos reconocer o vosso esforzo e o vosso traballo con este aplauso. Pero a todas e a todos os que estades nas gradas, as nais, aos pais, as avós, os avós, os que vos gusta patinaxe artístico, os grupos sodes excepcionales, únicos, vos sodes os que mantedes este deporte vivo, e por eso o aplauso de todas estas patinadoras e patinadores para as gradas, para o público e para a familia. E todos juntos somos esta familia excepcional dos grupos. E mirad, ganarán os que sexan as mellores e os mellores, pero para mí todas